A última campaña de libre marisqueo foi a peor rexistrada en Rianxo. O patrón maior afirma que para recuperar o bo estado dos bancos marisqueiros é preciso solucionar os vertidos que chegan polo río Ulla. O libre marisqueo non está a pasar un bo momento na ría da Arousa. Xestionado por rañeiros, xa se topan preparando os bancos para a vindeira campaña. Pareceu algo tarde, pero bueno, eu non entro eso porque foron os biólogos da Xunta, eles sabrán se realmente é necesario ou non nesa época, pero estamos vendo que isto que non hai marisco no río. Por exemplo, a nós na zona do río, que o ano pasado sembramos bastante marisco, a nós este ano, cando fomos facer os mostreos, si estaba o marisco aí, e refleja os datos que fixo a nosa asistencia técnica. En cambio, cando abrimos a campaña, fomos o día antes a probar, estaba todo morto. Por iso dicimos que o río, ojalá nos engañemos, pero non esperemos unha campaña da zona de libre marisqueo dos lombos de Ulla outra vez. Iglesias afirma que ata que non se poña punto final aos vertidos que chegan polo río Ulla non se recuperará a produción de marisco na zona. Nós fomos probar porque nos escoitamos que en Carril si lle morrera. Houve aí unha semana que estuvo morrendo todo o marisco a japónica tamén, da zona do canal que está entre Cortegada e Carril, pa Cortegada, do canal pa Cortegada, aí morreu toda a japónica. Por eso fomos facernos un mostreo antes de empezar, para ver como estaba. A súa sorpresa foi que tamén estaba morta. Por exemplo, nós agora este ano xa non vamos a sembrar aí porque é unha lotería do río. Ao mellor estamos gastando cartos e sembrando no río cando ao mellor temos outras zonas que son máis viables para poder sembrar e vamos a ter opción a outras zonas para ver se somos capaces de recuperalas. A pasada campaña foi unha das peores rexistradas en Rianxo, polo que o patrón maior da confraría local urxe tomar medidas para reverter a situación. Eu penso que hai que tomar medidas concretas no río e xa, senón o libre marisqueo vai ser todo area e non vai, o exemplo foi o ano pasado que non hubo un mariscador, eu non recordo na miña vida que non houbera nadie no río a traballar, e o ano pasado si pasou, e iso vai ser continuo a partir de agora, parece a min. Iglesias apunta que unha vez se solucionen os problemas dos vertidos poderase traballar na xestión ou reparto das concesións para recuperar o libre marisqueo.